Que tal, como están? Benvidos. Neste luns temos que seguir a falar de obras na cidade porque hoxe abrironse as plicas da actuación que se vai levar a cabo na Rúa de Montero Ríos, uns traballos que van seguir na liña das intervencións que xa se están a realizar noutros puntos do ensanche como é a Rúa General Pardiñas. O alcalde confirmou hoxe que as obras non comezarán ata dentro de 3 ou 4 meses, polo que dixo non van coincidir apenas cos traballos da Rúa Carreira do Conde. Sobre estas obras, Agustín Hernández explicou que na semana que ven reunirase con veciños e comerciantes para comunicarlles a decisión do Concello sobre a peonalización ou non desta rúa. Doutra banda, o rexedor tamén confirmou que nos vindeiros días o Concello vai executar obras de reasfaltado en Castrón de Ouro, onde hoxe comezaban a taparse fochancas. Segundo Hernández, esta será unha solución temporal previa á actuación integral que se vai realizar neste ámbito antes de finais de ano. Tivemos que agardar a que millorara o tempo e estamos agora acelerando a execución das obras no casco urbano. De feito, aproveito para pedir disculpas aos cidadáns que tiveron que soportar as milloras que fixemos tanto en Dr. Teixeiro como en Xeral Pardiñas, pois tamén imos actuar na zona de Fontiñas, en esa zona de Castrón de Ouro, aínda que temos moi avanzado o proxecto para a millora dese vial que agardamos podamos programar ao longo do que resta deste ano. E seguimos a falar de intervencións, neste caso teñen que ver coa iluminación na avenida de Xoán 23 que vai ser sustituída por un novidoso sistema, así quedou plasmado no acordo que asinaron esta mañá o Concello e Ferrovial Servizos. Este convenio enmárcase no proxecto municipal de Smart City. No marco do desenvolvemento da cidade intelixente, o coñecido como Proxecto Smart City, vaise facer unha renovación integral do alumeado de Xoán 23. Así, o Concello e Ferrovial Servizos asinaron un acordo de colaboración para que esta empresa se faga cargo da actuación que suporá a substitución dos puntos de luz existentes entre San Caetano e San Francisco por lámparas LED e a instalación dun sistema de iluminación intelixente en pasos de peóns. Vanse instalar un sistema de iluminación que vai permitir que os conductores poidan visualizar mellor os peóns a través dun sistema de iluminación que vai precisamente dirixido á zona dos pasos de cebra e que vai permitir ter maior intensidade lumínica nese punto. Esta renovación, que non terá custo para o Concello, permitirá un aforro en iluminación dun 70%. O alcalde aproveitou a convocatoria para confirmar que o Concello traballa nunha solución para a zona de San Francisco con moitos problemas para conciliar o tráfico rodado cos peóns. Agustín Hernández recoñece que o feito ata de agora non deu resultado e que haberá que atopar outras solucións neste punto da cidade. En clave electoral, hoxe falámoslles da presentación da nova web de Compromiso por Galicia para falar da súa candidatura. Xosé Antón López, o candidato á alcaldía por este partido, dicía que é unha ferramenta de traballo que se basea na transparencia e na participación. O que nós queremos dentro do noso programa electoral, que é a transparencia e a participación. Entón, é unha ferramenta de traballo que queremos darlle a todos as cidadanas e cidadanos de Compostela para que poidan construir xunto a nós o noso proxecto político para esta cidade, para que poidamos entre todos cas súas suxerencias e cas súas reivindicacións, cos seus proxectos de cada un, xuntalos e xunto con nós poder construir un proxecto dunha Compostela dos próximos 10, 15, 20 anos. Unha Compostela de futuro, unha Compostela que funcione sin ocurrencias diarias, sino cunha planificación para poder devolverlle a esta cidade esos parámetros de brillantez que no seu pasado tivo e que queremos que volva a ter. Ese esta mañá se pasaron pola rúa Ramón Cabanillas. No ensanche seguro que quedaron sorprendidos. Sé que a iso das 11 formábase unha gran cola para poder entrar a unha tenda de teléfonos móviles. Se preguntan a que viña tanta expectación, a resposta está nunha aplicación de móvil que informa sobre ofertas no comercio local, como sucede hoxe, con teléfonos a 20 euros.
Ganga é unha nova aplicación para móviles creada en Galicia que hoxe se puxo en marcha en Santiago coa súa primeira actividade relacionada co comercio local. Os usuarios desta aplicación poden consultar as ofertas que propoñen as tendas da cidade que se quixeron sumar a este gran escaparate. E polo que parece, a iniciativa empeza con bo pé. Non hai máis que ver as colas que se formaron esta mañá na rúa Ramón Cabanillas diante da tenda Trending Móvil que ofrecía 50 smartphones a 19,90 €. Marcos Iglesias foi o primeiro en conseguilo. Nada, llevo 5 horas aquí a la cola, fui el primero y nada, me enteré ayer en el Correo Gallego en un anuncio, había que bajar la aplicación y nada, un smartphone por 20 €, bueno, parece que está bastante bien, a ver cómo funciona. Y la aplicación hay que estar pendiente de ella, que salen promociones ahí que bueno, pueden estar interesantes. Contentos estaban os clientes e tamén os comerciantes. Mejor beneficio que esto de tener la tienda llena nunca la he tenido así, ¿sabes? Gente esperando para entrar en la tienda. De hecho, la aplicación te permite subir otras gangas, no tan jugosa como esta, pero bueno, ahí están. Coa aplicación preténdese que os usuarios saiban onde atopar o que buscan o que se vende en cada tenda e onde hai ofertas que poden ser do seu agrado. Así o comercio local achégase de alguna maneira ás grandes cadeas que poden investir en marketing. Eso xeu nun bar, cunha persoa daqui de Santiago, que é un amigo, que ten unha pequena tienda e que se queixaba de que os pequenos comerciantes que o tiñan moi difícil para competir cas grandes superficies, cas grandes cadenas, porque dedicaban moito recurso a marketing, eles non podían facer isto. Nos ofrecemos un escaparate virtual, donde eles poden subir 3 produtos, e o comerciante é o que ten que decidir que é o que quere ofrecer ao seu cliente. Entendo que poden ser cousas ou que están moi ben de precios ou tamén cousas exclusivas que teñen eles, non? O comerciante é o que decide, non? O único que miramos é que non haxa cousas ofensivas, pero o criterio decide o comerciante, ele é quen mellor sabe vender, é quen sabe que é o que quer o seu cliente, o que espera. Nas próximas semanas estean atentos porque haberá novas promocións de lanzamento da aplicación. Unha aplicación que ten por objetivo perdurar no tempo unha vez sexa coñecida polos cidadáns. Máis cousas, os mozos e mozas galegos poden completar o seu currículo con outro tipo de formación que lle dea un valor engadido. Esa é a aposta da Dirección Xeral de Xuventude e Voluntariado, que pon en marcha diversos programas de educación non formal e que acaban de ser expostos nunhas xornadas. A Dirección Xeral de Xuventude e Voluntariado vende organizar a xornada a Educación Non Formal e Garantía Xuvenil desde o ámbito local, na que se deu conta da importancia que ten para os mozos galegos contar con outro tipo de formación, ademais dos estudos oficiais. Trátase dun valor engadido ao currículo dos máis novos, en definitiva, de poder demostrar a hora de atopar un traballo outras destrezas ou cualidades máis alá dun título. A importancia desta outra formación era destacada pola conselleira de Traballo Beatriz Mato na xornada celebrada na EGAP, a Escola Galega de Administración Pública. Máis alá das políticas de emprego, e creo que si cabe, este ano fixemos especial fincapé en algo no que eu estou convencida que é parte do futuro, e ademais estou convencida tamén que é parte do que máis valor vai a ter na redacción dun currículum vitae, que é a participación na educación non formal da nosa mocidade. Creemos firmemente que isto é unha boa ferramenta participar activamente na sociedade por parte dos mozos e por iso dende a Consellería, dende a Dirección Xeral das Subdirecciones, estamos impulsando todas as políticas que agora expoñeremos ao longo desta mañán, pero temos que facer evidentemente non só levando adiante os programas sino poñendo investimento e polo tanto apostamos por incrementar un 25% en Xeral todo o que hoxe imos falar. Beatriz Mato fixo fincapé na gran aportación que supoñen para os mozos as actividades complementarias á súa formación. Temos o firme convencemento de que isto estimula a creatividade, que estimula tamén a iniciativa, que estimula tamén, e por que non, que xa o enseñamos un pouquinho a área de xuventude que a área do emprego, o espírito emprendedor dos nosos mozos. Estimula tamén a responsabilidade, o traballo en equipo, a toma de decisións, a solidaridade, como decía antes, a tolerancia, en definitiva, valores, conceptos que cada día máis estánse a mirar e a valorar nas entrevistas de traballo por parte das empresas.
Nesa mesma liña se expresou o director xeral de Xuventude. Ovidio Rodeiro considera que o importante é que os máis novos sexan quen de liderar os seus propios proxectos. Sobre todo o que buscamos é programas vinculados á participación, programas vinculados ao voluntariado, vinculados ao asociacionismo, ao voluntariado, á toma de iniciativa, en definitiva, donde os mozos teñen a oportunidade de liderar os seus propios proxectos e as súas propias iniciativas e donde poidan ser parte activa da súa participación, do seu voluntariado, da movilidade, etc. Por tanto, hai unha generación de novos programas vinculados a esta filosofía de educación non formal e informal, a través da cal pues, adquire unha serie de competencias, de habilidades e de valores que é moi demandado, sobre todo, pola parte da empresa. Alguns deses programas que implican a xuventude son Gal Europa ou Deseñando o teu futuro. Gal Europa, que son prácticas en empresas de distintos países europeos diferentes ao noso, co obxectivo de facilitar a internacionalización e adquisición de novas competencias en empresas de outros países para despois, cando veñan, pois, ter no currículo unha experiencia dunha empresa no estranxeiro. E outro programa pois, novedoso a nivel de todo o Estado tamén, que é Deseñando o teu futuro, que é un programa que vai dirixido a rapaces de 14 a 18 anos co obxectivo de que teñan oportunidade de ir ás empresas, estancias en empresas, entre 5 e 15 días para que poidan tocar e palpar e observar o posto de traballo que queren estudiar. É previo a decidir a titulación ou o ciclo formativo que queren estudiar. O obxectivo desta nova xeración de programas dirixidos aos mozos e mozas galegos é que supoñen un gran avance con respecto ao Estado e implicar máis os concellos, que son os que teñen maior contacto cos máis novos. Ademais, para potenciar este tipo de programas, a Xunta tamén está a facer un esforzo no seu investimento económico. En clave cultural falamos des dun festival que se estrea en Santiago. Trátase do Lapso Musical Experience, unha iniciativa público-privada que traerá á Praza da Quintana o 30 de abril a tres grupos do máis punteiro: The National, The GIF e Best Boy. Non haberá hipster ou seguidor de tendencias que se precie que non apunte no seu calendario a data do 30 de abril. É que chega á Praza da Quintana un novo festival que promete facer as delicias dos máis entendidos no que a música punteira se refire. Baixo o nome Lapso 2015 Musical Experience, a axencia Legal Music traerá por primeira vez a Galicia a The National. Acompañaránlles no escenario os portugueses The GIF e os galegos Best Boy, unha cita de referencia que nace con vocación de continuidade. Creemos que la fecha es una fecha absolutamente increíble para intentar traer a gente a la ciudad. Es el 30 de abril, con lo cual es el inicio de un fin de semana y creemos que el evento sea de alguna manera una locomotora para traer a Santiago un montón de gente que la visite y esperamos que la visite de una manera repetida. Y luego, por último, contaros que es un proyecto de continuidad. No es un proyecto que viene para hacerse una vez y aquí qué pasó. Bueno, hemos creado una marca como es Lapso, que viene con ínfulas de seguir por mucho tiempo entre los gallegos. Este novo festival enmárcase no ciclo Compostela Rock. As entradas xa están a venda nas canles dixitais habituais e na tenda Reixa. As primeiras 500 entradas terán un custo de 25 euros e o resto a 28. E con isto dámoslle xa paso a outras propostas culturais para o seu tempo de lecer que xa se recollemos na nosa axenda. Momento para comprobar se seguirá o bo tempo nos vindeiros días. A información achéganola Meteo Galicia. Pedras de Santiago ofrécelle a información do tempo.
Mañá martes, Galicia manténse na influencia das altas presións que deixarán os ceos con intervalos de nubes de tipo alto e con brétemas costeiras e néboas no interior. As temperaturas non experimentarán cambios significativos. O vento soprará frouxo de dirección variable. O mércores continuaremos cos ceos con nubes de tipo alto, con néboas matinais no interior e brétemas no litoral. As temperaturas máximas descenderán lixeiramente. O vento soprará frouxo de dirección variable. Unha fronte pouco activa iráse achegando a Galicia, polo que o xoves a partir do mediodía chegarán as nubes baixas e medias polo Atlántico que nas derradoiras horas da tarde comezarán a deixar chuvias. As temperaturas mínimas subirán e as máximas baixarán lixeiramente. Os ventos soprarán de compoñente sur durante o día. Mañá martes amenceremos en Santiago con néboas que deixarán paso ao sol ao longo da xornada. As temperaturas manteránse sen cambios, cunha mínima de 6 graus e unha máxima de 18. O mércores desfrutaremos dunha xornada semellante con ceos despexados e néboas a primeira hora. As temperaturas continuarán sen cambios. O xoves agardamos un empeoramento do tempo, aínda que amenceremos con ceos despexados, as nubes irán chegando pola tarde deixando chuvias cara a noite. As temperaturas mínimas subirán, mentres que as máximas baixarán ata os 14 graus. Pedras de Santiago ofreceulle a información do tempo. E con isto rematamos este informativo neste luns. A continuación seguimos co Preguntoiro, neste caso para falar co voceiro do BNG en Compostela, con Rubén Cela. Volvemos agora. Graciñas por atendernos.